Boas noites, Retrouso. Este o novo disco, sempre nos prace moito el poder presentar un disco de música galega, Retrouso 2. Este de 2 quer dizer que xa hai outro máis? Bueno, si hai un primeiro que se chamaba Ou, porque vimos dunha parroquia dali do lado da estrada que se chama Uzande, pois é un pouquiño para facerlle un pequeno homenaxe aos nosos veciños tamén. Bueno, de preto da estrada, pero de Uzande. Quede moi claro, así que un saúdo para Uzande e as felicidades por este precioso disco cheo de sentimento galego e de alegría galega. Vamos cunha pequena mostra desto. Aí estamos, Retrouso 2, logo vamos a Cabariñas, co Brouxo Queimán. De Ouzande, sabes onde está Ouzande? Cookie. Na Estrada, bueno, pois eles son da lá, chamanse Retrouso 2 e acaban de presentarnos este novo disco depois dese Retrouso Ou, que era o primeiro disco. E así que este novo disco de Retrouso, se chamado, pois acabo de presentar aquí no lugar da Televisión de Galicia.